tal, como están? Benvidos. Hoxe acompañanos no plató un membro do Santiago Futsal porque imos falar dunha iniciativa que acaba de poñer en marcha. Trátase de Adrián Martiño, adestrador do filial, colaborador tamén do primeiro equipo. Acaba de poñer en marcha unha páxina web destinada a adestradores, con consellos, con varios artigos, pero imos deixar que non lo conte el. Adrián, benvido, que tal? Hola, vos. Adrián ou Adri, como bueno, te chama igual, todo o mundo. sí, Adri, o que se utiliza, non? Bueno, contanos esta páxina web que pose en marcha, en unha páxina web Adri Martiño Futsal, dunha adestradora a adestradores, e o lema que ti lle posa esa páxina. Por que se che ocorre esta idea? Con que obxectivo comezas a facela? Nada, un pouco nos tiñamos un taller aí na páxina do clube, non? Onde subíamos artigos e tal, e o taller cando houve cambio de páxina, co cambio de nombre, pois se deixou de utilizar. E a verdad que tiñamos un montón de material aí, pois meu e de outros compañeros do club, pois que era bastante útil para entrenadores e a xente pois o demandaba, non? E dentro do mundillo noso pois é un mundo onde é complicado conseguir información, onde non é fácil pois formarse, se non tes a sorte que o mellor temos nós de estar aquí metidos dentro dunha estructura. E bueno, pois a partir de aí xurdiu a idea e empezou pois eso, o que falábamos antes, montar un blog ou algo sinxelo, e a verdad que se foi facendo cada vez máis grande a bola e bueno, se fixe unha páxina que quedou, creo que bastante bonita. Que seccións destacarías? Porque hai un pouquiño de todo, incluso vos serves de vídeos, aproveitando, como dis, a estructura do Santiago Futsal, tes colaboracións de outros membros do Santiago Futsal, como é Marcos Mecías, o preparador físico. Que sección ou que seccións destacarías? Que apartados? Pois a verdad que foi un pouco un rompecabezas cando fixemos, non? Porque a idea, o fixen, falaba con compañeiros e un pouco a idea era como estruturar a páxina de forma que podamos meter información e quede ordenada, que sea fácil de atopar, non? O que fixemos foi simplemente unha sección de artigos onde se meten cousas xerais que logo dividimos en aspectos técnicos, tácticos, psicología, preparación física e despois pois tareas e sesións. A xente suele demandar bastante tareas dentro do adestramento, sesións, non algo que ao mellor eu creo que é a mellor maneira de formar, pero bueno, é un pouco de cosas que demandan, non? E sempre intento que casi todos os artigos, sempre que se poida, pois meterlle o formato visual vídeo, porque ao final é algo o mellor máis agradable, non? A hora de ver e máis fácil de entender, non? Despois. Tedes uns colaboradores especiais, entón, dentro do club, porque os xogadores, á mesma vez, pois tamén están colaborando para facer eses vídeos, non? Sí, moitos son vídeos que tiñamos xa feitos do ano pasado, do filial, de juveniles. Lógicamente tiro máis un pouco de adestramentos meus, non? De cousas que tiñamos nos, o que tiña eu feito de hai anos, ou que estamos facendo este ano, non? Vídeos son mellor correctivos do filial, vídeos de adestramentos pois do juvenil de hai 2 anos, do filial do ano pasado. E bueno, sí, vamos tirando un pouco pois eso desas tareas que temos grabadas. Algo meteremos do primeiro equipo se me deixa Santiago. Hai que negociar aínda. Sí, bueno, malo será. Pero supoño que tamén lle gustará a Santi Valladares este tipo de iniciativas, non? Claro, no, aí está. Eu antes de facer todo aquí, pois sempre falamos entre todos e se consulte, a verdad que o apoio dentro do club foi máximo. De feito, pois Mon puxome algo aí, Marcos, como di, subiu un artigo e, bueno, e virán máis, espero. Bueno, como dicías, tamén é un pouco darlle continuidade a esa iniciativa que xa partira do club, que era ese taller de adestradores. Tamén, de alguna forma, lle segues dando importancia a ese tema, un aspecto máis que hai dentro do Santiago Futsal, non? Que sempre quere abrirse un pouco máis. Sí, a min, desde que eu levo aquí casi 8 anos, e desde que cheguei o primeiro que vin, o que me ensinaron desde o principio foi que isto hai que tratar de compartir información, hai que axudarnos e temos que intentar crecer todos de forma que fagamos crecer o deporte tamén. E un pouco vai nesa liña, non? Xa te digo, algo que ves que a xente agradece e que a min me gusta porque egoístamente a min tamén me serve para formarme, porque tipo as cousas, a xente che contesta, inicia relacións con outros entrenadores, fanche pequenos matices, non? E que son formativos, e un pouco a intención da páxina é que non sexa só dunha dirección, sino que teña os dous sentidos, que tamén eu recibo información, porque tamén tenemos que ganar algo, non? De feito, che ia preguntar precisamente de se pode participar na páxina, como faz para interactuar con outros adestradores, ou con xente que ao mellor non é adestrador e tamén lle interesa, non o sei. Sí, estou moi un pouco peleando co tema informático, porque o que fixen por ahora foi
falei así pois con amigos que quixeron facer colaboracións, que teño aí algunha máis para ir poñendo estes días, lógicamente, bueno, estou intentando espaciar e ir respondendo pouco a pouco, porque aparte dan traballo para metelas, non? E despois, aparte, pois, a través da propia páxina hai unha sección de contacto, metín comentarios que podes poñer en todas as páxinas, de forma que, é verdad que por ahora ainda a xente non está subindo cousas, pero bueno, eu espero que sirva pois para que maticen un pouco eso sempre de forma formativa, non? Críticas constructivas que nos sirvan a todos, non? Podemos decir que pode converter esta páxina nun punto de encontro entre diversos adestradores. Non sei se non será moi ambicioso eso, bueno, non sei, vamos a intentar que simplemente que lle sirva a xente, eso estaría xenal, non? E todo que sea, pois eso, que adestradores o mellor que, xa che digo, eu tuve unha suerte enorme de cando cheguei aquí, pois me encontrei unha estrutura tremenda, entrenadores super formados e que compartían todo tipo de información comigo, que me axudaron sempre que tiña dúbidas. E en cambio eu sei que fora é moi complicado isto, porque non é fácil conseguir esa información, entón, pois, todo o que sexa que lle sirva a xente, todo sexa que compartir información en sentido, pois eso, para eso está, non? De feito, no Santiago Futsal, como a ti ben dis, tes toda unha escola de formación, ademais estás metido un pouquiño en todo, porque adestras o filial, tamén estás nun equipo benxamín, tamén colaboras nalgún adestramento do primeiro equipo, así que vas collendo un pouquiño de cada un, non? Sí, a verdad que este ano estamos ali, falta de poñer unha cama ali, non? Nada, sí, bueno, un pouco... A verdad que a situación actual do deporte pois implica que para poder vivir desto tes que facer moitas cousas, non sirve só con facer unha, non? E aí estamos, pois eso, co primeiro equipo, que é algo que para min a nivel formativo é descomunal, que estou aprendendo moitísimas cousas, pois axudando un pouco co scouting e botando unha mano nos entrenos. Despois o tema do filial e os rapaciños, que tamén te axuda un pouco pois a non só centrarte na élite, sino non deixar no rendimento, digamos, sino non deixar de man esos, pois, formación, non, de rapaces. E por outro lado tamén, pois, levando aí historias de, pois, pabellós, horarios, bueno, este traballo oscuro que parece que non, pero quita moitísimo tempo, non? Aquí isto é unha familia e temos que entre todos levar todo. Se un día non estou eu, o fai Jorge, ou se non o fai Jorge, o fai... Aquí temos que cubrirnos as espaldas entre todos, non hai máis. Pero está claro que a ti gustache o mundillo este do fútbol sala, non? Estás cómodo co fútbol sala, porque ademais creo que comezaches adestrando a nenos pequenos e foches escalando e acabaches metido de cheo, non? Si, eu supoño, empezou un pouco por... adestraba rapaces fora do clube, non? Nun equipo que adestraba co Bilbao. E nada, me chamaron para aquí para coller infantiles e a partir de aí, pois, cada ano iba collendo un pouquiño máis. Xa non só o nivel, sino en volumen de horas, hasta que chegou un momento que estaba traballando desto, non? E, bueno, a verdad que para min é un luxo tremendo poder levantarte o lunes con ganas de ir traballar, sabes? Que eso é simplemente eso, pois, algo que non é fácil, non, de conseguir. Aí andamos. A través desta páxina web que ti acabas de crear e a través de todas as cousas que nos vas contando, podemos ver quizáis de alguna forma esa filosofía do Santiago Futsal de que non só importa o que é o primeiro equipo, os resultados, estar loitando por títulos, senón que importa toda esa estructura, todo o que se traballa cos equipos de base, que os adestramentos se fan en serio sobre unha base. Podémolo ver todo a través disto. É que realmente a filosofía do Santiago Futsal é a única que eu coñezo, non? E aquí eu creo que o secreto noso é que a maioría dos adestradores, Mon, Santi, eu, Jorge e tal, somos xente formada no clube e que Santi non me ten que decir como hai que facer o traballo, porque realmente vámoslo pensar de formas moi similares, porque estamos formados neso, non? Entón, todo o que nos facemos está basado nesa forma de pensar, darlle máxima importancia ao adestramento, á formación por encima do rendemento, sobre todo en base, e un pouco pois mostrar esos valores, non? Que son do clube e son os nosos porque son os que conocemos, non? Son os que estamos formados. Como ti ben dis, sodes unha familia, todos xente formada na casa, e cada ano que comeza cada temporada, pois están as cousas así un pouco no aire, os problemas económicos, as dificultades para soster un equipo na máxima categoría, todo un club. Como comezades esta temporada todos, nesa familia? Bueno, pois con moitas ganas. Aquí é que o traballo che envolve tanto que tampouco dá tempo un pouco a pensar neso, non? Bueno, parece que as cousas empezan a ir un poquinho mellor, que a situación xeral parece que vai un pouco mellor.
Pois, non sei, agora que intento non pensar moito nese aspecto, non? Intentas un pouco valorar o aspecto deportivo, todavía o aspecto formativo por encima mellor da parte económica, non? E, bueno, nese sentido que se respira no clube son unhas ganas tremendas de estes novos retos, non? Que cada ano pois implica pois volver a reinventarse, non? E a exixirse cada vez un pouquiño máis, non? Ti que andas metido, como decimos, de cheo no club, como ves o que son os xogadores, tanto das categorías máis pequenas ata o primeiro equipo, ves que se respira ilusión? Sí, a verdad que aquí ver adestrar a maioría dos equipos, empezando por primeiro equipo, é tremendo. A xente cando ven de fora e ve como adestramos aquí, a xente nova, non? Ora fichaxes e tal, chama esa atención a isto, que o nivel de intensidade, o nivel de implicación do clube é descomunal e dos xogadores, non? As sensacións que dá o equipo adestrando son moi boas, non? Falando xa do primeiro equipo, e na base este ano eu creo que se vai mellorar un pouquiño, temos aí se fixeron infantiles e cadetes de categoría autonómica, que era algo que non tiñamos o ano pasado, que eu creo que vai dar un salto de calidade, non? A nivel formativo, e o resto, pois, dentro das dificultades que temos a hora de conseguir pois, pabellón, de volumen de adestradores e tal, que é algo complicado porque nos temos que triplicar entre todos, pois eu penso que a calidade vai ser un saltiño máis todavía, non? Con respecto ao ano pasado, que é un pouco que nos temos que exixir, non? Bueno, o club vai medrando e tedes que medrar os esforzos, duplicar os esforzos entón. Si hai máis equipos e os mismos entrenadores, entón algo falla e temos que multiplicarnos, pero bueno, eso tamén pois é un aliciente para a xente e permite que o mellor dediques máis tempo e que che exixa a ti máis, non? E tamén é unha forma de mellorar, todo ten que ser así, hai que enfocalo sempre así, non? En positivo todo. Non sei se algún xogador, por certo, che faría algún comentario sobre a páxina web, porque seguro que os xogadores non miran moito esas cousas, que xa estarán eles fartos dos adestramentos, e seguro que non miran nada para practicar por libre. Non, fixeron algún comentario porque o viron aí en redes sociales e tal, e si que pois, o mellor te vacilan un pouco, bueno, ven esa páxina e tal, tampouco tuven así ninguna conversación un pouco. A xente do filial si falei un pouquiño e, bueno, a priori, pois, eso, pois, o de sempre, non? Está ben a páxina, gusta de moito e tal, pero, bueno, supoño que tampouco terían tempo que diste de miralo un pouco máis detidamente e tal. A verdad que o xogador, excepto casos especiales, pois está a xogar, non? Estas cousas, non? É diferente. Eu, porque os xogadores xa marchan sempre cansados dos adestramentos e non creo que teñan xa máis ganas de seguir vendo... Hai moita xente, por exemplo, no filial e tamén no primeiro equipo que está sacando os cursos de adestrador, que teñen interés, que lles gusta, que aparte, pois, a verdad que por parte dos entrenadores, pois sempre nos preocupamos un pouco de formalos tamén a eles, non só a hora de xogar, sino a hora de entender o xogo, e iso lles facilita tamén pois entender todo o que facemos nós, non? Como entrenadores. E estar aí pois un pouco a cabalo e con un futuro mellor, pois non sei. Bueno, pois entón teñen aí un de ir tomando nota tamén. Podemos dicir entón que xa veñen aí un futuro para ir surtindo o club tamén de algún adestrador. Bueno, ahora os rapaciños pequenos, psicomotricidade, prebenxamín, o van levar rapaces do filial, xente que é do clube de toda a vida e que teñen moito interés por isto e que están, sobre todo que se van a intentar formar, e que a mí é fundamental, se tes interés e queres, pois ao final a formación vala reclamar e vala conseguir, non? Bueno, pois, Adrián, noraboa a ti e a todo o club por todo ese traballo de formación e que de alguna forma pois imos vendo nesa páxina, e páxina que se pode buscar pola dirección Adri Martino, sen a ñ, porque as ñ sempre dan problemas. Adri Martino Futsal, esa é a dirección para quen queira topalo, tamén polo Facebook e por las redes sociais vas poñendo cousiñas, así que aí está todo ese traballo de formación do Santiago Futsal. Noraboa, moitísimas grazas. Moitas gracias a ti. E nos deixámoslo aquí por hoxe, mañá voltamos con máis deportes como sempre. Graciñas por atendernos.